Dise que hai xa ben de anos vivía na Rúa das Hortas, en Santiago de Compostela, un zapateiro a quen un día un grupo de estudantes colleu por banda indo tomar uns viños. Tanto viño bebeu o pobre zapateiro que, a media tarde, chegou un punto no que perdeu irremediablemente o sentido. Vendo que o home tiña unha boa borracheira, pero pensando que non estaba tan mal, os estudantes non tiveron mellor idea que espilo e poñerlle uns hábitos que tiñan de monxe franciscano, procedendo a continuación a levalo ao convento desta orde. Unha vez aló, bateron na porta e, cando lles preguntaron, dixeron que non sabían nada, que simplemente o atoparan así, o que fixo que os monxes non lles quedase outra que acollelo dentro e deixarlle pasar a noite. Á mañá seguinte, cando o home recuperou a consciencia, reparou estrañado naquelas curiosas vestimentas e cando os seus compañeiros lle inquiriron sobre a súa identidade, non lle quedou outra que aclarar: miren, fagan o favor de ir ata a zapatería da Rúa das Hortas. Se atopan aló o zapateiro, logo eu non sei quen carallo son.